novo. E hoxe traemos unhas novas moi especiais. As novas tan especiais que os traemos son... Que Iago agora xa non vai facer experimentos. Agora presentará con nós. Ben, Iago! Hola! Que tal, Iago? Moi ben! Preparado? Por suposto! Hoxe temos a un convidado para sustituir a Iago. Hoxe, Toño de sexto de educación primaria vai nos botar unha man. Agora, sen máis dilación, Toño vainos a presentar unhas curiosidades increíbles. Ola, son Toño de sexto de primaria e vou falar de como pode o camaleón cambiar de cor. O camaleón pode cambiar de cor gracias ás células chamadas cromatóforos e iridóforos, que conteñen pigmentos e capas. Capa superior. Conteñen pigmentos vermellos e amarelos. Capa intermedia. Conteñen pigmentos azuis e verdes. Capa inferior. Conteñen pigmentos oscuros. E ata aquí unha das curiosidades do camaleón. Adeus! Que supercuriosidade! A min encantoume! a verdade é que estaba moi ben. Foi unhas curiosidades increíbles. Agora Rubén vai nos presentar o seu experimento. Ola, son Rubén outra vez e vou vos presentar o experimento da candea que se apaga soa. Para facer este experimento imos precisar un vaso de cristal, un prato, auga, colorante, un mistos ou un mecheiro e unha candea. Primeiro, colocamos a candea no interior do plato. Segundo, pon auga con unhas pingas de colorante arredor da candea. Terceiro, a acendemos. Cuarto, colocamos un vaso enriba da candea. E vemos como se apaga pouco a pouco a candea. Isto ocurre porque a chama consume oxígeno e apágase. O aire refría e contraise, creando un baleiro que fai que a presión atmosférica externa empurre a auga cara ao interior do vaso, enchendo o espazo baleiro e elevando o nivel da auga. Adeuse! Feliz Ano Novo 2026! A verdade é que estuvo moi chulo. Rapaces, agora Pablo e eu imos facer un experimento aquí e agora. Sí, por iso tedes que marchar. Lamentámolo moito, pero... Non pasa nada, entendémolo. Eu tamén quería! Veña, Iago, imos. Non quero! Ola, este experimento chamase o pan impermeable. Para este experimento precisamos un vaso con auga, unhas servilletas. Primeiro, collemos o pano que xa teríamos empapado primeiramente e tapamos o vaso con auga. Segundo, o suxetámoslo con forza. Terceiro, damos a volta e
Maxia! Isto pasa porque o pano está feito de fíos entrelazados, que cando mollas, os ocos quedan bloqueados e non deixan pasar a auga. E ata aquí o noso experimento. Buah, que chulada. Sí, super ben. Moitas grazas. Pero a ver aquí recollendo. Sí, aquí rematamos por hoxe. Adeu!